Saúdos, benvidos. O 90% dos veciños de Lugo contan desde o pasado 1 de maio cun servizo de extinción de incendios e salvamento que cambia por completo o concepto da provincia en materia de seguridade. Esta será a nova da portada de información semanal da provincia. Outras contámoslas en titulares. Comenzaron as obras de construción do primeiro centro de recría de Galicia na Granxa Galloso Castro. A primeira fase conta cun investimento de 6 millóns de euros. A Fonsagrada será a sede do primeiro centro de despece de caza público de Galicia grazas ao convenio que a Deputación asinou coa Sociedade de Cazadores deste municipio. O barrio da Milagrosa contará cunha nova praza con parque infantil e espazos de descanso únicos na cidade. Na área das Amasas habilitarase unha praia fluvial pública que funcionará este mesmo verán. Estivemos na Oleiría de Bonxe onde o Centro de Artesanía e Deseño está a desenvolver por primeira vez un obradoiro fora das súas instalacións. Os alumnos da Escola de Imaxe e Son da TIC presentaron o primeiro Movie Map de Galicia no marco das primeiras xornadas de turismo cinematográfico. Enseguida coñeceremos en que consisten estas novidosas ferramentas vinculadas ao turismo. Os 5 parques que integran o Consorcio Provincial de Bombeiros en Lugo xa están a pleno rendemento desde o pasado 1 de maio. Máis dun centear de profesionais distribuídos nos parques de Vilalba, Barreiros, Viveiro, Chantada e Sarria atenden as emerxencias que se poidan producir nos concellos lugueses. Isto supón un fito histórico para a provincia, xa que o 90% dos lucenses contan por fin cun servizo de extinción de incendios e salvamento, ao igual que o resto das provincias galegas. Desde as 9 da mañá do pasado domingo, os bombeiros do Parque de Viveiro están en alerta as 24 horas do día para atender calquera incidencia que se comunique a través do 112. Vale, recibido. Ya aviso ahora. Atención, La Guardia. Incendio urbano en el casco histórico de Viveiro. O tempo de resposta tras recibir a orden é clave á hora de actuar. E os minutos que ganemos aquí poden ser cruciais, tanto por si podemos chegar tan rápido que podemos reducir o tempo de resposta como se o contrario, o tempo de resposta se amplía e daí o tempo que ganamos aquí na salida. Malia que nesta ocasión se trata dunha proba das moitas que realizaron na semana os bombeiros para revisar o material de traballo, o certo é que o Parque Viveirense ten asignado un ámbito de actuación dun máximo de 30 km, o que garante unha cobertura contra incendios rápido e eficaz. E concretamente este parque abarca ou cubre aos 5 concellos máis ou menos no entorno de Viveiro, como son Xove, Cervo, O Vicedo, Ourol e o propio Viveiro. Un importante servizo en materia de seguridade para a comarca que os mariñaos reciben con entusiasmo, xa que ata o de agora carecían desta prestación que veñen reclamando desde hai moitos anos. E que se nos falta un corpo de bomberos aquí, como é de vida? Unha cosa estupenda, non? Para Viveiro, para toda a comarca e tal, e con esta isla de Barreiros, pois mira tú, cubren un espacio moi grande, é unha cosa moi buena. Una tranquilidad para los vecinos, efectivamente, porque yo lo pensaba muchísimas veces. Yo tengo una hija que vive en un 10º y dije yo, Dios mío, Dios quiera que no haya nada, porque esto tendrían que venir los de aluminio por ahí. Todos os parques do Consorcio dispoñen dun mínimo de 19 profesionais e están totalmente equipados. Cada complexo conta con 4 vehículos de última xeración, preparados para atender calquer tipo de incidencia como este do Parque de Vilalba, con brazo articulado para casos de 22 metros de altura. Las emergencias que nosotros podemos cubrir ahora están cubriendo otros medios, como puede ser Protección Civil, Guardia Civil, y lo que nosotros aportamos es otro nivel de equipamiento, otro nivel de profesionalidad, ¿no? Más cercana é a cousa, pois máis rápido se atende un caso de emergencia, non? Se temos que chamar aos bombeiros de Lugo, pois desde que chegan a Lugo aquí, pois xa pasa un certo tempo. En Vilalba os efectivos prestan servizo a uns 46.000 habitantes en unha extensión total de 1.600 metros cadrados. Pero no caso de que fose necesario apoio, os 5 parques da rede provincial poderán actuar fora do seu ámbito territorial. Nosotros podríamos colaborar con los parques de Viveiro, de Barreiros. De hecho, supongo que tarde o temprano surgirá, si es una intervención muy grande, pues siempre se pide apoyo. E incluso fuera de la provincia y, llegado el caso, fuera de la comunidad. Un avance en materia de seguridade para Lugo, o que o Consorcio lle quere dar continuidade para chegar ao 100% da cobertura contra incendios na provincia. Non nos podemos quedar aí, temos que integrar ahora Monforte, temos que tratar de forma específica xa para os próximos anos a situación da montaña e unha parte de Ulloa
e a parte central en torno ao Parque de Bombeiros de Lugo deixaremos finiquitado 100% de unha cobertura que é necesaria que pon a Lugo no século XXI. Lugo era a única provincia galega que aínda non tiña unha cobertura de extinción de incendios e salvamento. Cumprindo cos prazos establecidos, este luns comezaron as obras do Centro de Recría da Granxa Galloso Castro, nas que se investirán 12 millóns de euros financiados ao 100% pola Deputación. Debido á magnitude do proxecto, a construción levarase a cabo en 2 fases. Esta primeira, dotada con 6 millóns, ten un prazo de execución de 9 meses. O primeiro paso é preparar os terreos. Logo do desbroce e cercado da finca, en xuño, iniciaranse as obras das instalacións xunto ao saneamento e dotación dos servizos de auga e electricidade. O Centro de Recría da Granxa Galloso Castro disporá de 13 naves con capacidade para 3.000 novillas, nas que se emprazarán 370 casetas para a recría. A infraestructura triplicará o servizo que presta nos 14 centros que existen en Galicia e abaratará os gastos dos produtores. Centro de recría que va a suponer un ahorro a los ganaderos y ganaderas de esta provincia de más de 200 euros por novilla en la recría que ahora venían teniendo. Por lo tanto, yo creo que es un proyecto ambicioso y excelente, extraordinario para los ganaderos y ganaderas de esta provincia. O proxecto do Centro de Recría foi presentado o pasado venres aos membros da Asociación Europea de Mercados de Gando que celebrou a súa Asamblea Xeral en Castro Riberas de Lea. Es un proyecto muy emocionante para la región, es importante que sigamos impulsando el sector ganadero y que además avancemos en aspectos sobre el bienestar animal y avances tecnológicos. A infraestructura ocupará 7 hectáreas de superficie. Y ha sido importante que lo hayamos visto, no solamente los españoles, sino también los europeos, porque creo que es un proyecto pionero, muy interesante, sobre todo la iniciativa que sea una iniciativa pública y que en estos momentos de crisis que está afectando a toda la Unión Europea, pues se puede invertir una cantidad de dinero como la que nos están hablando aquí, 12 millones de euros, en la puesta en marcha de este proyecto que considero importantísimo para el sector ganadero gallego. Concluída a primeira fase das obras, procederase á dotación interior das naves e a instalación da depuradora que convertirá a totalidade dos residuos que se xeren na granxa en enerxía.